Esta primeira viaxe ao Parlamento Europeo serviu para constatar unha idea compartida de outra Europa necesaria, dunha Europa baseada na xustiza social, dunha Europa baseada na solidaridade, nas persoas e nos povos, e non nos estados, e non nas multinacionais, e non nos intereses particulares, senón no ben común. Trasladamos hoxe unha idea que era fundamental, a necesidade de aprender da catástrofe que sucedeu no Domingo Negro fai un mes cos lumes en Galicia, a necesidade de que o sistema europeo de emerxencias que se está xestando aquí ten que ter en conta que non pode haber nunca máis unha descoordinación dos medios disponibles como a que houbo, a necesidade dun mando único operativo e que os recursos que poña Bruselas a partir de agora tamén na loita contra as grandes catástrofes ten que ter en conta tamén as autoridades nacionais que son as que están xestionando en calquera momento as emerxencias que se están producindo. En segundo lugar, tamén trasladamos a idea, a necesidade de abordar o tema dos lumes non como un tema forestal, sino como un tema territorial, onde hai que ter en conta a globalidade, un medio rural vivo, unha nova política forestal, asumir o cambio climático, unha nova política agrogandeira e, desde logo, unha ordenación do territorio digna de chamarse de tal nome. É necesario que os recursos disponibles en Europa en materia de desenvolvemento rural, en materia de desenvolvemento do territorio, teñan isto en conta. E finalmente trasladamos tamén a necesidade de que o corredor de infraestructuras ferroviarias atlántico teña un dos seus orixen dos ramais en Galicia. Non é admisible que teñamos uns portos que son a fachada atlántica de entrada de mercadorías privilexiado para toda Europa e que non teñamos forma de sacalos por medio dun sistema que a día de hoxe é o sistema do futuro, porque é un sistema menos contaminante, é un sistema que permite engadir competitividade a nosa economía, que permitiría, polo tanto, crear maior e mellor emprego e desenvolver non solamente a zona atlántica, senón tamén a zona interior do noso país. Todo iso compartido hoxe cun grupo da esquerda unitaria europea que comparte plenamente os ideais de xustiza social e de solidaridade para a Europa que queremos desde En Marea.